Toma dos. Na nosa casa tamén hai unha historia. Todos temos a nosa historia. Ai, filliña, eso casa non ten explicación, porque se ve a casa onde me criei eu, non parece que é unha choza onde tei as ovellas, por exemplo, porque daquela eran así. Entrábase pola cuadra, que case todas as casas tiñan a cuadra antes de chegar para a cociña. E entón as vacas estaban para un lado e ovellas para o outro, ou as eguas, ou todo así hasta chegar á cociña por ali adiante. A miña casa era unha casa de pedra pequeniño, arreglada como nos tempos daqueles, cos suelos de cemento ou incluso había tamén de terra. Estaba moi pisada e tal, pero bueno. Pois mira, era unha casa onde as vacas estaban por baixo, pero arriba tiñamos 4 habitacións porque éramos moitos, aunque non eran divididas de madeira, porque daquelas ainda non había tanto ladrillo. Non xogábamos nada, tornando na facenda que non fora para a terra dos veciños ou para a terra de outros pueblos, porque íbamos moi lejos con elas, subíamos hasta Cerredo. Sabes o que nos mandaban? Cuidar as pitas do zorro, porque as pitas botábanse por ali adiante, por os montes tamén, para que estuveran mellor, non? Para que os huevos foran mellor. Había que ir cos animales, era outra vida. Ibas coa vaca, ibas cos bois, era outra vida, moi distinta. A vara. Eu non che tiña máis xoguetes, meu neno. Eu xoguetes non os conocín. Pois facíamos unhas muñequiñas de trapos e xogábamos con aquelo. Xugábamos á billarda, xugábamos á corda, tiña a tres en raya, eran os xogos que había. Miña abuela, Dios te perdone, como non había pelotas de goma, pois facíamos de tela, e xogaba con unha pelotiña por ali. A pedra, que facíamos uns cuadriños, bueno, eso ainda se ve agora, que ainda fan moitos. E xogábamos, non había xoguetes para naide. Naide vía xoguetes, nin naide sabían nin se eran blancos, nin se eran mouros. Non había daquela lujos que non era como agora que tedes de todo, e non sabéis que comer, e que, bueno, daquela non era así. Baixaba mamá cando era feira e subía un pan enorme de trigo e unhas libras de chocolate, como éramos un montón, e chegaba e dábanos a merenda a todos uns trozos de pan de trigo e o chocolate, menuda festa. Viña unha señora que sempre iba a San Lucas, e traíamos un paquetiño de galletas que eran redondas. Non sabes esas? Ela chamábase Benina. E eu dicíalle, señora Benina, cando volva a San Lucas? E dicíamela, pa o ano. Canto había que esperar pa o ano. Agora, eu non sei se é que temos moito vicio, se están criados con outra cousa, porque non saben igual. A min tardábame que mataban o coche solamente polo que se vían os bices aqueles. Sabes o que comíamos? O día de Nochebuena. Un latón de sardiñas, desas grandes, que se traguía, e unha potadiña de cachelos, e xa era Nochebuena. E despois, os meus pais, por reis, o que iban a chantada á feira, traían naranxas, milindres, porque tampouco se comía daquelas tanto dulce. Nada de champán, ni nada desas cousas, non había nada. Nada de nada. Roupa era o que acostumbraban a regalar, e uns caramelos. Pois o que máis ilusión me fixo foi unha vez que me regalaron uns zapatos. Porque daquela non é como agora. Regalábanche uns zapatos e era para todo o ano. Hasta o ano seguinte non che compraban outros. Agora hai moito vicio. Antes comprábanos para ir a unha festa, ao mellor un vestidín calquera. Menos mal que había unhas modistas que non os facían moi ben feitos. Un vestidín. E había quen lle podían comprar uns zapatos e había quen non. Eu teño ido de galochiñas que me facía meu padre a feira a Navia,
andando. Que daquela ainda íbamos moitos á escoaliña, e ainda non había bragas, nin había nada. Acórdome que tiña a miña madriña, Dios lle perdone, e era costureira, paraba ali na nosa casa sempre, que andaba cosendo, ca máquina ao lombo dunhas casas para as outras, e viña a noite que paraba na nosa casa, e ao mellor de pedazos, que hasta non había daquela de sábanas sobre como agora, e ao mellor facíame a mí unhas braguiñas, e con cordón, sin ter goma na cintura, un cordón para apetalas, e listo. E como a min, os máis. Roupa tiñamos moi pouquiña. O vestido de ir ás festas non se puñía para nada, hasta ir á festa. E tiñamos, por exemplo, unha muda menor para ir a unha feira, ou se tiñamos que ir a un médico, ou unha cousa así. Non había máis. E a diario levábamolas, íbamos vestidas, que en coiros non fomos, pero con moitos mendiños. Antes ben sabes, repasadas as roupas, e vestiche unha media, había que chamaban zurcir. Bueno, era moi diferente a vida, pero muchísimo, Agora non saben que vestir, non saben que calzar, non saben que facer. Fun á escola, pero aos 13 anos había que salir da escola. Porque había que deixar sitio para outro. Daquela iba un maestro polas casas, ao mellor 2 meses de escuela, e iba de casa en casa. Estaban uns días en cada casa e íbamos todos os nenos do pueblo e mira que escuela. Fun á escola, e de galochas, e iba dende Libre a Son, chovendo e nevando. E na escuela as nenas estábamos solas aquí, e os nenos estaban na outra. E íbamos ao servicio aí fora, pero tampouco nos víamos, porque estaba o muro, non sabes? Todos falábamos o galego, pero na escuela había que falar o castellano. E non se deixaban escribir como a izquierda, porque hai persoas que son zurdas, tiñas que escribir coa dereita. Pois moitas amigas miñas non viñan á escola todos os días. De feito, algunhas non viñan aquí. Foron arriba en Lieiro e despois pararon cando acabou aquilo e xa non viñeron aquí. Pois mira canto puiden ir, se de 9 anos marchei cas ovellas para o monte, e non se iba hasta os 6, mira canto tempo fun á escoeliña. 3 anos, por exemplo. E a maestra nos dixo, vos xa vos defendedes na vida, pero non era así. Non era así. Para aqueles tempos, sí, pero todo avanzou. Eu ojalá tuvera un colegio como ten agora e poder ter unha preparación. Era o que máis envidiaría, porque daquela non podías, éramos uns cuantos irmãos, pagabanlle un maestro 2 meses de inverno, que che parece? Que se eu fora nova ahora, iba a estudiar a carreira, porque xa estaba a cousa, xa non hai diferencias de homes nin de mulleres, de mandarte para un sitio ou para outro. Eso sí que sí, porque me gustaba muchísimo estudiar historia. Mire, de 9 anos eu xa marchei servir, daquela, agora chamase logo ir traballar, pero daquela chamábase ir servir. E funche para unha casiña que había 600 ovellas. E iba coas ovelliñas desde as 9 da mañá hasta que era noite. Non se sabía cando era noite, pero cando era noite. Que daquela nin reloj había siquiera para saber que hora era. Pero, pois, había que traballar daquela, traballábase bastante, porque non é como agora que hai maquinaria daquela, todo era facelo a mao. Que se iba con unha sacha ou con un raño a plantar un maíz, bueno, ou coas vacas, depende. Tu sabes o que era ir entre o maíz a apañar as fabas? Un calvario para min, E os homes cavaban na bouza, xuntábanse a 20 a 30 cada día pa un. E iban cavar a bouza para botar o pan. Os homes tiñan que traballar moito esclavamente, pero as mulleres tamén. Ir á erva, daquela segabas a erva co fouciño, non había tal gadaña nin tal a beber. Segar a erva ca gadaña, tragar feixiños para a casa para lles dar ás vacas, pingando a erva por un abaixo, molladiños. As zocas, había uns camiños que non se andaba, as zocas quedaban a mitad delas no medio da lama, que enganchabanche na lama e quedaban aló.
con tanto pequeno, eu a mañá cedo, antes, mientras dormían os nenos, non había naide no río, e eu estaba lavando. E a mediodía, cando dormían a siesta, e algún a mellor cuidábamos o Pepe, pois eu volvía a ir pasar a roupa, que a mellor deixaba ali enxabonada, e aproveitaba así esas horas para ir facendo as cousas, e despois facer a comida e axudar no bar, como se podía. Daquela non había as cousas que hai agora. E tiña que leválos comigo a alindar as vacas e a traballar. Íbamos para as terras, cando íbamos, levámonos con nosotros. Ao mellor andábamos nosotros mondando no maíz ou no que fose, e os pequenos ao mellor puñíanse ao noso lombo ou tal, e tiñas que ilos aturando e facer o que había que facer, poucas nades. Algúas veces deixábaos dormindo nun barrelo, que non era cuna, era barrelo, así baixín. E eu, a mellor, estaba pelando patacas ou facendo outra cousa co pé, arrolando no barrelo para que me adormeceran. E como deixábaos dormindo, iba a buscar a erva para dar aos xatiños, ou iba a buscar unhas navizas para darlles tamén. E faíanase así. Pola noite estaba no bar e sentábame e calcetaba. E creo que un día pois estaba dormindo e dáballes os dedos. E había un maestro que era asturiano e estuvo mirando para min. E claro, escacharrábanse todos de risa porque eu movendo os dedos e cos ollos cerrados. Dende que acababa a faena, as tareas da casa, que cenábamos as miñas tareas. Eu marchábame para o tear con un candil de gas e puñíole así nun marco que tiña así, e así o tear, e eu dicía, ali hasta as 12 ou 1 da mañá, a luz do gas. Traballaba, eu moitas veces dormín 4 horas e traballei 20 na casa, ese era o meu día, pero non había onde traballar, só eran as cepas, as vacas, levar o leite, que había que levar a seriña, para poder coller algo ao fin do mes. Foi moi difícil. Arei co arado de ferro, guapi. Arei co arado de ferro, arei co de pau, agradei. Fixen de todo, como calquera home. E aí quitou. Daqueles homens na casa facíanche pouco. A bufé pouco. Era o traballo das mulleres de criar os fillos e laválos e vestilos e facer, pero os homens daquela non te axudaban moito na casa. Picaban leña ou levaban leña para a cociña, ou despois todo eran as mulleres eran as que lavaban, as que cocinaban, as que planchaban. Levantábame cidísimo para despois munguir as vacas, levar o leite, volver a traballar, despois tiña outro. Foi moi custoso para min. Había que arar, había que fazer de todo, porque os homens, a maioría, foran para a guerra e moitos xa se quedaran aló e había que fazer de todas as cousas. As mulleres tiñan menos cavar. Eu penso que do máis que fixen de todo, menos cavar. Pero no meu pueblo había algunha que se quería comer pan tiña que cavar. Calquera muller pode traballar unha viña, calquera muller pode estar na bodega, calquera muller pode facer algo. Os homens sempre mandaron máis e tiveron máis poder que as mulleres. Eu penso que tamén, ainda mandan eles. A mí parece, non sei. Se vas a traballar xa te preguntan, tene pensado tener hijos ou ou xa ten fillos ou como é? Por que te preguntan eso? Por lo tanto, hai discriminación tamén. A muller é como o home e o home como a muller. Igualito. O que teña idea, pois pode facer moitas cousas. Eu sempre digo que o respeto empeza na casa, pero tamén nos colexios, deben se de enseñar como se fora unha asignatura que a muller e o home son iguales, naceron polo mesmo sitio dunha muller. Así de claro, non? Despois, cando me casei, xa cambiou. Eu, os primeiros anos, pois non había lavadora. Cando empecé nin tiña cuarto de baño, que tiña que bañar os nenos nunha bañera. Daquela tampouco non había ducha para duchalos, que lavábanse nunha tiniña, e como
como se podía, e unha esponjiña e andando. Porque daquela non había nin as fregonas, había que arrodillarse con unha almohadilla debaixo, o cubo ao lado e fregar. Era madeira ou cemento, dependía, non? Aquela era unha esclavitud. Nin había pañales, nin había braguitas de poñerlles, nin nada. E tiña que facer de trapos que non se usaban, tiña que facerlles pañales para dormir e para todo eso. Mira, calquer cousa das que hai agora, igual lavadora que secadora, que calquera cousa desas, sería bueno que houvese antes. Agora houbera as lavadoras por meus fillos. Se un iba de inverno aí caíndo armados na auga. E tiñache que ir lavar a unha fonte, máis lejos que de aquí ao regueiro. Claro, estaba longe. E levar nunha, en vez de ser unha bañera ou unha cousa desas, chamábamoslle unha maseira, que a fixera o meu marido. Era así de grande, así de larga, e así de ancha. E levaba a chea hasta arriba, a lavar a fonte. Ao mellor xuntábamos 9 ou 10, cada un pa si, pero lavábamos ali. E tiñamos a roupa nos toxos e... Aí se chovía, traíase, porque había cociña económica desas, non? E poñías unhas cousas, unha varita así como os que hai agora, máis ou menos. E poñías a roupa ali e secaba de maravilla. Cando cocinaba non podía poñela encima que daba mal olor. E tiña que ser cando non tiñas potas ao lume. E claro, pois mira, se teis unha secadora non me vían esos apuros. E a lavadora non che digo nada, ter que ir ao río cando podía, ao mellor a mañá cedo ou a midodía, cando máis cantaba o sol, cando podía, que non se podía cando se quería, porque tiñamos un negocio, e claro, había que atendelo. Para divertirme. Tiñaxe unha diversión daquela que non había. Tiña ganas de divertirse como a todo o mundo, pero o día que tiña gana de, por exemplo, de que podía ir a un sitio, non había ao mellor os calcetines, ou non había o zapato, ou non había o vestido, ou non había iso, xa había que quedar. Daquela non había orquestas, había orquestas pero nas capitales. E aquí só eran gaiteiros de gaita e acordeonistas. E a xente falaba ou había un acordeón ou cualquier cousa así. Non había esas grandes orquestas como a Panorama, que non sei a que van ao baile, porque están mirando para ir así todos como pampos e bailar non baila naide. Íbamos nunhas zoquiñas andando e os zapatiños na mao, e ali cando chegábamos cerca da festa deixábamos as zocas ali nunha silveira e poñíamos os zapatos, porque nos zapatos non se podía ir, que se gastaban e non había outros. E había que facer por aqueles, que senón... As de Lieiro chamábanos aldeanas, porque as do pueblo, pero de aldeanas non tiñamos nada, sabíamos como a elas todo. E que íbamos todos xuntos ás festas de Lexos, mozos e mozas, sempre todos xuntos, nunca andábamos, que agora a xente vive moi individual, debe ser por os coches ou non sei por qué, pero antes había todos xuntos. Viñamos ao baile, que había un salón aí de baile, bailábamos unhas con outras, despois viñan os rapaces, chamábase partir, bailábamos cos mozos. E despois se salías, non te podías parar co mozo hasta que eran, sabe Dios que horas, 12 ou así. Cando salíamos, dábanos unha peseta ou dúas, daquela eran pesetas, para salirmos, e daquilo ainda nos tiñan que sobrar cartos cando viñamos, se queríamos para outro día a forrar. Fame non pasei, pero gana de moitas cousas, sí, Agora ten moito de todo e non te des falta de nada, e antes non había o que hai agora. Pero éramos moi felices con pouco. Eu estuve en Cosende en Chantada ao salir da escuela, entonces sí que iba algunhas veces coas miñas amigas de Chantada ao cine. Cando tiña diñeiro, que me deixaban os meus pais, que cando non iba. A anécdota aquí era no Cine Paulino, que era por aí, cerca, onde estuvo o hotel.
e había un que estaba de criado aí nunha casa en Pedrosa. E empezou a gritar polo medio. Ai, ai, ai. Colleu un medo, non sei a que. A Tarzán, que estiraba por aí, e os leóns e todo eso escapou para fora. Xa tiña a filla casada, cando trouxemos a primeira tele. Antes non se podía, querida. Antes había que ir aforrando para as outras cousiñas. Acórdome cando ganou Karina na televisión que fora aló a ese sitio que ganara. E fóramos a ver ali. E foi a primeira vez que a vi, que non vira a televisión ninguna. Facíame ilusión ver calquer cousa, porque daquela o da tele era como un milagro. Sí. Porque agora xa non sabes que ves, tes o mando na mão, pum, pum, zapping de cada 2x3. Antes había a primeira e a segunda. Nin gallega nin nada. Cando tuvo máis novo, o Eulogio, na mili foi cando puñéramos o teléfono daquela. Escribí unha carta a Fenosa, que levara aos terrenos, por lo menos que nos puxera comunicación. Boa telefónica, miña irmá. Todos os recados tiña que dar eu. Os jueves non facía nada, porque viña, ai Sagrario, chámame ali, ai Sagrario, chámame acolá, ai Sagrario, e os jueves tiña o perdido. Eu, iso de estar con o móvil seguido, non hai un diálogo, non hai unha conversación que sepas, o mesmo lles falas, están contestando a outra cousa, non saben nin o que lles dixeches. Porque agora, con toda tanta cousa das tablas e toda esa historia que queréis estar vendo... Plin, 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 plin. Pois nada, que sean buena xente e que sean cariñosos con seus padres. E estudiosos tamén, claro, porque hai que facer algo, senón despois, aínda os que fain lles vai mal moitas veces, hai que estudiar, pero ser buena xente. O respeto, en primeiro lugar, é moi bom. Saber respetarse e saber, pois, colaborar os novos cos vellos. E que respeten os maiores. Porque a min dicíanme na casa, se sei que lle faltas o respeto a un maior, vas quedar na casa, pero un mes ou dous, E sempre me dicían. E penso que non me fixeron mal con dicilo, porque as persoas maiores vamos ser todas. Estando la Catalina a las puertas del cuartel, esperando a que saliera el teniente coronel. Sale el teniente, le dice: ¿qué haces ahí, mujer? Esperando a mi marido, que hace mucho no sé de él. Dígame usted las señas, que yo se lo buscaré. Es un hombre alto y grueso, colorado como usted. Ese hombre que usted dice, lo mataron hace un mes. Mataron 7 soldados, capitanes 33. Y en el testamento viene que yo me case con usted. Eso sí que no lo hago, ni tampoco lo haré. Olvidar a mi marido y casarme con usted.